A explosión ocorrida no interior deste silo deixa 2 persoas feridas. Ambas atópanse en estado moi grave na unidade de queimados do Hospital Povisa de Vigo. Os feitos tiveron lugar pouco despois das 11 da mañá nesta fábrica de portas situada na rúa Alfonsín de Ribadumia. Os 2 operarios estaban a balirar o depósito cando no seu interior se declarou un incendio. Pouco despois na estrutura produciuse unha explosión. Ao escoitar ese ruido, varios veciños da zona chamaron o 112 para dar a voz de alarma. De contado, puxose en marcha un dispositivo de emerxencia no que interviron a Garda Civil e os bombeiros do Salnés. Unha vez que chegaron á dotación, confirmaron a existencia de lume nun dos silos e que había 2 persoas afectadas por a explosión dunha nube de serrín. Esas persoas foron evacuadas a través do 061 e as nosas labores consistiron basicamente en facer a extinción e o vaciado paulatino de todo o serrín do silo para evitar novas deflagracións. A pesar de deixar un balance de 2 persoas feridas, o dispositivo de emerxencias non resultou moi complexo, aínda que si laborioso. En principio non tiña demasiada complexidade, pero si laboriosidade porque había que ilo facendo paulatinamente, facendo todos os alos do serrín para evitar que se volveran a comprometer a estrutura por explosións. A intervención dos bombeiros rematou pouco antes da 1 do mediodía. Polo de agora descoñécense as causas que desencadearon os feitos. O ocorrido xa se está a investigar. De momento están nas pesquisas e están a Policía Judicial investigando cal pudo ser a causa determinante da deflagración, da explosión. Os 2 traballadores feridos acabaron sendo trasladados polos efectivos sanitarios do 061 ao Centro Hospitalario Vigués. Ali permanecen ingresados na unidade de queimados.